Hola, todos os días deberíamos recomendar un libro y ler. Oxe, que o día do libro quero recomendarvos este que é As orixes da fotografía en Galicia, estudios composteláns do século XIX, de Carlos Castelao. Un fantástico libro que explica o nacemento da arte fotográfica en Galicia, e que ten especial significado para os que somos de Compostela. O sea que xa sabedes, este é un bo libro. Feliz día do libro a todos e todas.